Dende primeira hora da mañá, os veciños da rúa Xosé Ramón Barreiro de Ribeira asistiron con expectación ao desembarco de numerosos efectivos policiais para proceder ao desaloxo do bloque de vivendas que dende hai preto de 5 anos permanecía ocupado. Malia que o amplo despregamento de seguridade facía prever un desaloxo conflitivo, o certo é que se desenvolveu con total normalidade. Das preto de 20 persoas que adoitaban residir no inmoble, tan só permanecían no interior 4, que abandonaron voluntariamente o edificio tras ser requiridos pola policía. O operativo desenvolveuse con total normalidade. As persoas que ainda estaban dentro do edificio pois saíron polo seu propio pé, de maneira pacífica, e xa vedes, non? Un amplo despregue policial para garantir que esa desocupación pois, se producía da mellor maneira posible e con tranquilidade. A maior parte dos inquilinos xa foron desocupando as vivendas os días previos á data límite fixada polos xulgados. Un deles mesmo solicitou axuda ao Concello e xa foi realoxado. Desde que nosotros pusimos el operativo en marcha de servicios sociales en combinación con la Alcaldía y con la Concejalía de Seguridad, hubo un plazo de tiempo establecido, por las dependencias de servicios sociales se acercó una persona que en este momento está alojada. Ademais de veciños e algún que outro curioso, tamén seguiron con grande atención ao operativo os propietarios dos negocios desta rúa, que levaban 5 anos facendo fronte a situacións moi conflitivas. É un día para celebrar. Tardou moito, pero estas Navidades facía 5 anos. Bueno, agora, por lo menos, ter a porta tranquilo, poder aparcar o coche, camiñar por aquí, que non se podía, os olores, o trapicheo, todo, as peleas que tiñan aquí diante, as amenazas a nós, bueno, era unha temporada que era hasta peligroso estar aquí. Cando estaban eran delincuentes bastante agresivos os que estaban, que ahora deben de estar presos, por eso hai así algo de paz. Pero aquí hubo verdadeiros animales. Y entre que te tiraban cosas, es que al final no había seguridad. La gente tenía muchísimo miedo, ahora por lo menos puedes salir tranquila. Y por fin esta zona, va a volver a ser lo que era al principio, porque yo tengo ahí mi negocio, y yo cuando vine esto era una maravilla. Y llevamos así ya aguantando 5 años. Tras o desaloxo procederase a limpeza do inmoble que se atopa en moi malas condicións e o seu tapiado para evitar futuras ocupacións. O que nos están comentando é que primeiro van a sellalo, van poñerlle tamén alarmas e unha vez xa se teña todo o edificio tapiado para que non poidan volver a ocupalo, procederán a esa limpeza tan necesaria porque o edificio está cheo de lixo por todas partes e incluso tamén hai zonas con anegamento de auga.